sobre redes convolucionales neuronales convolucionales. Se trata dunha demo na que podemos aplicar distintos filtros para ser capaces de detectar bordos en distintos díxitos, do 0 ao 9. Podemos facelo paso a paso ou todo seguido. En calquera momento podemos parar. Aquí podemos escoller o tipo de filtro, está o básico e despois están o pre-width e o shovel. Podemos comprobar distintos filtros superiores, por exemplo, e ser capaces de ver a diferencia. Son os píxeles que se están avaliando en cada momento e este sería o filtro en cada caso. Esta é a salida que nos dá esta figura de color. Como vemos, o díxito se está configurando en píxeles e cada píxel ten un valor. Os valores dependen da intensidade do trazo. Por exemplo, aquí, que é totalmente blanco, ten o valor 1. Sin embargo, as zonas que non hai trazo, pois temos un 0. E as zonas dos bordos, como podemos ver, pois non chega a 0, 0,1, 0,3. Esos son os bordes. Entón, un número cercano a 0 é borde e un número cercano a 1 é o trazo. De acordo? Neste caso temos na pantalla o número 7. Aquí, se escollemos, por exemplo, o filtro superior, vemos que temos 0 na parte superior, 1 no medio, no filtro, e menos 1 na parte inferior. Se ahora escollemos o filtro superior, vemos que cambia totalmente. Temos o menos 1 no superior, 1 no medio e 0 abaixo. É dicir, se van a multiplicar por 0 as que están ao contrario e por menos 1 as que están no superior. Se escollemos o esquerdo, por exemplo, vedes que ahora menos 1 se coloca na esquerda e o 0 na dereita. Se van a filtrar as partes que temos á esquerda. Se van a destacar e con 0 as que están á dereita. As que están no medio non lles afecta, se multiplican por 1. Se collemos á dereita, vemos que pasa ao contrario, menos 1, 1 os do medio sigue igual e 0 á esquerda. Podemos dalo paso a paso ou podemos facelo todo corrido. Vamos a coller, por exemplo, o superior e vamos a facer, por exemplo, o número 2, por exemplo. Bueno, un 2 é un poquinho peculiar. Vamos a ver tampouco, 5 é feo de carai. Vamos a ver un 6, por exemplo. Ben, e vamos a ver o filtro superior do número 6, de acordo? Vamos a facelo paso a paso e vemos como por ahora salen ceros porque todavía non chegamos ao trazo. Vale, todavía non. Ahora empeza a entrar algún dato. Como vedes, estamos no top e sigue xestionando ese 0,1 que aparece xa en algún díxito como 0. No momento que pasamos ao 0,9, xa empeza a gana, está sustituindo todos esos 9 píxeles polo valor máis grande, está extraendo características. Entonces, por ahora, estos datos non son relevantes. Aquí tamén sigue sendo 0. Aquí xa empeza a ter algo de importancia os píxeles.
Aquí xa empeza a ser laranxiña. Laranxiña significa que sí é posible que sea borde superior. Canto máis oscuro, canto máis vermello, entre laranxa e vermello, canto máis intenso o vermello, máis seguros estamos de que é un borde superior. Aquí xa vedes que é moitísimo máis intenso, hai moitos píxeles que poden ser bordes, aquí tamén un poquinho menos, e aquí xa volve a ser laranxiña porque xa non son bordes. Sigue, continúa, está extraendo características, aquí sigue sendo cero, nada, aquí empeza un poquinho de laranxiña, xa un poquinho máis intenso, no, este un poquinho menos intenso e incluso negativo, xa empeza a ser un poquinho azul, porque xa non solamente non é borde superior, sino que é borde inferior. Como vedes, aparece negativo. Según a cantidad de píxeles con valores positivos, decide superior o inferior. Como vedes, está detectando o laranxa e o marrón como superior e o azul como inferior. Vou a darlle xa a play para que o faga máis rápido, pero veredes que os bordes superiores realmente serían algo por aquí e dentro da peza se detecta isto tamén como superior e xa estaría.